Eu agradecíalle que non intente desprezarme nin no persoal nin no profesional, se pode ser. A nosa argumentación de que os dous temas se debatiran en conxunto, obviamente non é porque os cartos recaudados por a tarifa da auga se poidan destinar ao alumeado de Nadal. Eso é unha estupidez, lóxicamente. A idea de debatir os dous temas que veñen a este pleno conxuntamente é porque é unha especie de paradigma ou paradoxa de todo o que está mal neste Concello. Temos que subir as tarifas da auga ou actualizar a ordenanza da auga porque hai unha normativa europea que está trasposta á normativa estatal e á normativa da Xunta de Galicia que din que os ingresos da auga, do servizo da auga, teñen que ser proporcionais ao que nos costa a recuperación dos custes. Bueno, pode ser. Eso non quita que o alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, vai duplicar a tarifa da auga que pagan os veciños, que pasamos de 4 euros a 8 euros. Igual, os que estamos sentados neste salón de plenos, nestas cadeiras, non nos afecta profundamente nos nosos recibos da auga que suban de 4 euros a 10 euros, porque hai moita xente nesta cidade que non o vai notar, efectivamente, pero hai xente que sí, pero non pasa nada porque hai unha exención de un bono de exclusión social que afecta ou vai beneficiar nada máis e nada menos que a 9 persoas nesta cidade. Ben, temos que subir a auga porque hai unha lei que nos obriga, porque o que ingresa o Concello de Ourense non nos chega para pagar os custes. Entonces, o Concello non pode facer nada. Non nos chegan os cartos. Non podemos facer nada, entón van a asumir ese custe os veciños e as veciñas. Eso non pasa co alumeado de Nadal. Precisan medio millón de euros para contratar o alumeado de Nadal. Non os teñen, os inventan. No servizo da auga non teñen os cartos, non teñen os cartos, pero non temos datos de liquidación do orzamento do Concello, pero sí temos os de execución presupuestaria. O custe que di o estudio de Viaqua e que di o informe que ven a este pleno para establecer as tarifas da auga di que o custe do servicio, nalgún momento, se nos pode dicir o alcalde ou o concelleiro que se ocupa deste servizo, cando vamos ter licitada a auga, pois igual nos custa 10 millóns de euros. Case. 9,9. Exactamente, 9,975, 616,99 céntimos. Ben, ingresamos no Concello de Ourense, ingresamos, segundo os datos de execución orzamentaria do último trimestre do ano 23, do ano 24, perdón, 6 millóns de euros. 6 millóns de euros non nos chegan para pagar 9. Pero que o Concello de Ourense está pagando por o custe do servicio exactamente 3.670.416,70 euros. Que di, non, estaba vostede a trampear os datos. Vamos a engadir os gastos de persoal do servizo de augas, incluídos os datos de persoal do servizo de augas deste Concello, que son 1,2 millóns de euros, estamos a ingresar no Concello de Ourense polo servizo de auga 6 millóns e a gastar 5,5 millóns de euros. É dicir, cal é o problema co servizo de recuperación de custes? Que cando licitemos o contrato, como temos que incluir cousas que non están incluídas actualmente, nos vai sair máis caro. Ben, e ata que non licitemos o contrato, estamos ingresando de máis. Necesitamos ingresar de máis para o servicio de auga, que é un servicio público esencial, pero podemos inventarnos medio millón de euros para contratar o alumeado de Nadal. Os dous asuntos xuntos, aínda que, por suposto, o alumeado de Nadal require que viñamos a tres ou catro plenos anuais, porque é un asunto, como todo o mundo sabe, prioritario e esencial neste Concello, é todo o que está mal. Porque é moi fácil a ordenanza, esta ordenanza da auga, o igual que a resolución das enmendas, é un pouquiño elitista, é un pouquiño clasista, porque é técnicamente perfecta, temos unhos ingresos, temos unhos custes, entonces os ingresos teñen que recuperar eses custes. E a xente, hai moitos tipos de persoas, hai moitos tipos de familias, incluso hai familias monomarentais que na emenda presentada por o Partido Socialista as familias monoparentais non se consideran incluídas. Eu levo toda a vida considerándome incluída no masculino. Entonces, non pasa nada porque penso que dúas familias monoparentais que hai en Ourense estou segura de que se consideran incluídas no termo monomarentais que, por certo, este pleno aprobou como o axeitado para referirse ás familias que están constituídas por un proxenitor e fillos os que No, gracias, sigo na segunda quenda. Muy bien. Por favor, Partido Popular, se ya el señor Javier Rodríguez Nova, cuando usted quiera. Buenos días a todos. Yo creo que esta ordenanza. Buenos días a todos. Gracias, señor alcalde. Yo creo que esta ordenanza sí que justifica. Nunca me hizo falta micrófono, me sorprende que ahora en el pleno hablo y no se me escuche. Siempre me han criticado porque se me escuchaba demasiado, pero bueno, es cosas de la vida. Quiero decir que esta ordenanza yo creo que sí que justifica un pleno extraordinario, ¿no? Que se duplica el precio del agua no es ninguna sorpresa, ya lo decía el Partido Popular en el 2018 cuando estaba en el Gobierno, ¿vale? No quiero recordar lo que decían otros en aquel momento. Que cubrir los costes es una obligación, es una obviedad, ¿no? Que estoy de acuerdo con usted, por desgracia, no por desgracia, por Dios, no me... Quiero decir, me sorprende a veces lo que estoy de acuerdo con ustedes, lo que pasa que después en las conclusiones es ya donde disentimos al 250%. Señor alcalde, a mí lo que me duele o me molesta es que cuando ustedes presentan una cuestión como esta, nunca se plantean el debatirla, el pensar que desde la oposición podemos aportar cosas positivas que mejoren técnicamente, por ejemplo, una ordenanza como esta. Antiguamente era una tradición que en las juntas de área se debatieran borradores y se admitieran aportaciones de todos los grupos, ¿no? Aquí ese sistema no funciona en esta corporación, aparece, presenten enmiendas, bueno, admitimos parcialmente. Me sorprende, doña Tamara, su sensibilidad hacia los grupos desfavorecidos cuando después nosotros presentamos la única enmienda que presentamos. Yo valoré si meterme con las tarifas, los tramos o tal, porque tenía otro modelo, ¿no? Pero dije, no tiene sentido, viendo cómo se ha parido esta ordenanza, no se van a admitir enmiendas reales de peso. Pero bueno, démosle, ¿por qué no darle margen a los servicios sociales del ayuntamiento a la hora de decidir quién puede terminar exento o tener una tarifa inferior o tal? No, lo que digan los de la Xunta en saneamiento. Yo esas filosofías no las comparto. Yo creo en la autonomía municipal y creo que nadie conoce mejor que los servicios sociales del ayuntamiento la situación real de las personas y debe ser a través de los servicios sociales del ayuntamiento donde el ayuntamiento decide quiénes son los que deben ser exentos de esas tasas. Es por poner un ejemplo de en lo que no estamos, en lo que nos parece más mollar esto. Esto era obligación desde el 2019, señor alcalde. Lo digo de que usted lleva 6 años de alcalde y esto ya lo tenía que haber hecho el primer año. Y sé que era consciente que lo tenía que hacer. Quiero decir, que sabía que había un déficit tarifario y que es obligatorio cubrirlo y en estos últimos 6 años no lo ha hecho. Vale. Sí que quería manifestarle que estoy de acuerdo con doña María que el modelo de gestión que vayamos a adoptar en los próximos años, porque presupongo que la ordenanza viene porque se va a volver a lanzar la concesión del agua, que usted ha lanzado un debate sobre qué modelo tenemos que adoptar en la ciudad. Creo, convocó a los portavoces, le dijo, pero no sabemos nada, quiero decir. Y yo creo que eso es un debate muy importante para esta ciudad y enriquecedor. Y nosotros estamos abiertos a cualquier modelo, depende en qué condiciones. Yo creo que ahí sería capaz de ponerme de acuerdo con cualquier de los miembros de esta corporación, quiero decir. Lo que pasa que cada uno con sus matices, ¿no? Y ahí le lanzo el guante. No nos traigan ya un documento, va, le vamos a tres enmiendas o tal, tengamos ese debate. Yo, por lo menos, en nuestro grupo, en buena lid, ¿no? Nosotros somos un grupo que aspira a gobernar, no a obstruir, y nosotros Como vecinos estamos muy interesados en lo que pasa en nuestra ciudad y no nos da igual lo que se intervención nos vamos a abstener. Bueno, se fue ahora mismo el audio. Acabó el tiempo, pero al mismo tiempo se fue el audio cuando estaba hablando Javier Rodríguez Nova y lo que nos está diciendo es que se van a abstener, podías extenderte más si quisieras, y lo que dice el PP, se van a abstener. Bueno, avisad, por favor, avisa a los técnicos de informática que se fue esto de aquí. No, porque en ese tiempo puedo hablar yo. No, es que era mi turno. Pero en cualquier caso funciona el tal. Dale ahí a ver si funciona. Al tuyo. No, el negro, el negro. Negro, funciona. No. Bueno, entonces sí que tendremos que hacer un receso. Vale. Pero mientras hablo yo. Que así es mi turno, así después ya queda el tiempo ganado. Mire. Ok. Antes de la segunda intervención. Nada, primero lo que decía el Partido Popular. Decía el Partido Popular, y tiene razón Javier Rodríguez Nova, que lo ideal. La verdad que este es un tema que ha sido llevado por los técnicos. Sabéis que yo suelo decirlo y aparte tengo fama de que me suelo bajar a la arena y meterme en muchos detalles y aquí prácticamente yo como alcalde no he hecho nada y el grupo de gobierno, pues hombre, Tamara sí, pero básicamente ha sido una ordenanza tremendamente técnica. Entonces, los políticos prácticamente no hemos tomado ninguna decisión porque a veces porque es imposible abordar muchos frentes y por muchos motivos. Pero lo que decía Javier Novoa, claro, los políticos tienen obviamente que aportar y máxime si somos 27 en la corporación. Bueno, 26 porque el exalcalde no viene nunca. Pero claro, también tienes que entender que sí, tiene razón. Yo creo que en el futuro tenemos que cambiar ese modus operandi y hacer lo que dice Javier Rodríguez Nova y hablar con vosotros. Pero el problema es que estamos quemados porque ya lo hemos hecho en el pasado y al final solamente nos ha servido de vacile. Por ejemplo, la ordenanza de veladores. La ordenanza de veladores la estuvimos trabajando con la oposición durante 2 años, estuvimos atendiendo a casi todo lo que se decía la oposición, se hizo principalmente atendiendo a mucho, pero principalmente a todo lo que decía el PP, y cuando la traemos a pleno votáis en contra. Entonces, tú tienes que entender que si tú me dices: "Vamos a trabajar conjuntamente y aportar ideas", hacemos lo que decís y luego no lo votáis en contra, suena vacile, ¿no? Eso por un lado. Por otro lado también está lo del BNG. Lo del BNG, por ejemplo, te dice: "O importante aquí é o diálogo". Y cuando llamamos para dialogar y decir: "Oye, en el tema del agua igual no hacemos una licitación a 25 años y nos planteamos remunicipalizar", e dice: "Cando nos chames para falar en serio, falamos". Pues estás tomando el pelo. Entonces, claro, esto queda muy bonito decir: "Cuente con la oposición", pero cuando llamamos a la oposición cada uno hace su papel. En este caso el BNG lo que hace es bloquear y el no, porque no, porque no. Bueno, eso respecto al PP. Respecto a lo que decía el bloque, bueno, pues primeramente, señor Luis Seara, usted decía: "Me gusta mucho la argumentación que hace", tiene dos varas de medir. Es un partido que es todo no, si ellos no gobiernan, todo no y frenar todo, sea lo que sea, excepto hacer algunos guiños que tienen que quedar bien, como son los temas sociales, que ahí no podemos decir, ¿no? No podemos decir que no, pero en todo lo demás, no, no, no y no. Bueno, ojo, en los servicios sociales, si es para coger la cabeza de alguien, también votan que no, ¿vale? Pero bueno. El caso es que dice una argumentación tremenda. Cuando nosotros exigimos y forzamos a que el Partido Popular bajara el IBI, el señor Seara dice: "Non se debe baixar o IBI, porque ao final, quen máis se beneficia da baixada do IBI é quen máis ten". Vale? Es un tema matemático, claro, quen máis se beneficia é quen máis ten. E ahora que el agua, por el cambio de la tarifa, se va a subir, podía decir el mesmo argumento: "Oiga, o que ten máis pisos, ou o que ten un piso máis grande, vos realmente máis vai pagar". No, dice: "Os que menos teñen son os que máis vai sufrir". Hace un razonamiento inverso al del IBI, porque en el IBI usted podría decir lo mismo. El que menos tiene un piso se va a beneficiar porque en proporción a su economía se beneficia más. Pero ese argumento, que no lo utiliza para el IBI, ahora lo utiliza para el agua. Que aparte es un argumento demagógico, porque es mentira. Y además también se equivoca, porque aquí se está penalizando al que más agua va a gastar. Mire, primero, la tarifa no se va a duplicar, porque si no la estamos mintiendo. La tarifa se va a aumentar en torno a un 40%. Entonces no se duplica la tarifa, se aumenta un 40%, no es lo mismo un 100% que un 40%. Segundo, Europa te marca unas directrices y ahí los políticos, cuando a mí me preguntaron, solo me preguntaron dos cosas, del tema del PSOE y del tema de los contadores. Y entonces en el tema de los contadores te marca unas directrices en las que tienes que realmente que ir más o menos. Entonces, lo que se dice es, se trata de penalizar o gravar más el consumo del agua para que la gente, no, el tema del agua, pues no gaste excesivamente, ¿no? Más allá. Entonces, ¿qué ocurre? En el tema del fijo, Ahora se pone un fijo menor, con lo cual aquellas personas que antes pagaban, no sé si en 10 euros, ahora tienen que pagar 5, no recuerdo. Entonces ahora mismo se va a pagar menos y se va a gravar más el consumo de agua, pero lo que es la conexión se va a pagar menos. Esto te lo marca Europa, entonces lo tienes un poco que hacer sí o sí, tienes un pequeño margen de donde oscilas, pero realmente tuvimos que bajarla, es decir, la conexión realmente aquí es menor y se va a gravar más los que más gasten. Solamente hubo una cosa, que efectivamente en aquellos temas sociales que se decía que no se iba a cobrar, yo dije: "Hombre, hay que poner un límite, porque si a una persona de exclusión social le dices: 'No pagas agua', coño, deixa os grifos abertos". Esto me recuerda en su día, cuando había las personas que trabajaban en Fenosa que no pagaban luz, pues claro, recuerdo que en aldeas y en muchas casas, pues tenían la luz mucho más encendida que los que pagaban luz, ¿no? Entonces, obviamente, sí que tienes que poner un límite en ese sentido, ¿no? Es decir, no puedes poner el agua gratuita. Pues si la pones gratuita, xente deixa os grifos abertos y tal. Es el único matiz que hice, ese, y el del tema de que dije: "Pues sí, hombre, pues si no queda tal, pues hay que poner el tema de que el mínimo tiene que bajar". ¿Qué ocurre? A veces para gravar los pisos vacíos, para que la gente no tenga los pisos vacíos y los saque al alquiler o saque al mercado, no es bueno que los costes fijos bajen. Se podría decir que es al revés, pero Europa no te lo permite, ¿vale? En ese caso sí que habría a lo mejor otras fórmulas que penalizar los pisos que estén cerrados, pero no se puede hacer con el tema del agua, porque Europa te dice que no, que tienes que penalizar el consumo. Entonces tuvimos que hacer eso, lo que es la conexión bajar, con lo cual se benefician también muchos ciudadanos que consumen poco agua, pues los ciudadanos que consumen poco agua, al final con esta tarifa es posible que muchos ciudadanos paguen menos agua, que es lo que se refería Tamara. Entonces, con esta tarifa, que esperemos que el ayuntamiento recaude un 40% más para equilibrar el coste real, algunos ciudadanos acabarán pagando menos por el tema del consumo. En cualquier caso, esto de aquí se basa en un estudio económico que no lo hicimos nosotros y la tarifa tiene que repercutir los costes de los usuarios. Es decir, no podemos cobrar más ni menos. Con lo cual, toda esta demagogia que acabó diciendo María, que los otros partidos pues en ese sentido no se metieron, del tema de las luces, son temas estancos, no tiene nada que ver. Tuviéramos luces de Navidad o no, la tarifa del agua iba a ser la misma. La tarifa del agua es que tenemos que recaudar y repercutir a los vecinos el coste real del servicio. Es lo que dice Europa. Y esto lo dice el PP y el PSOE. Entonces, ustedes no pueden venir aquí a criticar, que por lo menos PP no lo ha hecho, pero PSOE sí, cuando esto lo marca el PP y el PSOE. ¿Por qué? Porque son directrices europeas donde PP y PSOE, es decir, Partido Popular es la mayoría de los partidos en Europa, son de la facción, básicamente, socialistas o de partidos populares con sus distintas nomenclaturas y todo lo que ustedes quieran en Europa. Pero realmente esto es una normativa que viene de Europa, marcada, podría decirse, por PP y PSOE, y estamos aquí ahora en el Ayuntamiento de Orense para hacer algo que nos mandan las vértebras de PP y PSOE. Entonces, que ustedes aquí intenten hacer leña o quitar sangre, oiga, que son ustedes. ¿Está bien esto de subirle el agua? Pues este del agua no es que subirla ni bajarla, es obligatorio pagar el coste. Y lo decía muy bien Javier Rodríguez Novoa: "Oiga, esto ya tenía que haberse hecho antes". Bueno, antes no, pero la normativa no es del 2019, la normativa es de hace 2, 3 años. Es verdad que había que hacerlo cuanto antes, pero la normativa que te obliga a hacerlo creo que es de hace 2, 3 años. Y es obligatorio hacerlo y nada más. Respecto al debate que quería hacer conjunto, María me dice: "No, queríamos hacer un debate conjunto porque es verdad que aunque no tiene nada que ver, porque son temas estancos", que lo decía yo, sí que es verdad que es porque refleja el paradigma. Oiga, pues vamos a hacer una cosa. A usted entonces cuando hay un debate que le interesa simbolizar que es lo mismo, cuando traigamos aquí mociones, usted diga: 'Oiga, podemos mezclar la 2, la 3 y la 8, porque para mi debate me va muy bien mezclar todo'". Vaya seriedad, Dios mío. Nada más. Bueno, pues nada más. Y luego el tema de los inclusivos me pareció una broma. Resulta que la mayor aportación que hace el PSOE en las enmiendas para esta tarifa nueva del agua es el tema del lenguaje inclusivo, que además es algo que no es obligatorio por ley y que no está reconocido por la Real Academia Española de la Lengua. Y lo único es que se le admitió, y dije yo: "Hombre, no, no podemos entrar en ese juego". Es que como ya estaba escrita la argumentación de los técnicos, en el que decían que en vez de usuarios le pusiéramos persona usuaria, dije yo: "Hombre, a ver, yo creo que no, no lo podemos admitir. El tema del lenguaje inclusivo, pues no, estamos en contra. En Democracia Ourensana estamos a favor del lenguaje inclusivo como una obligación, ¿vale? Y no nos parece que sea la herramienta de conseguir la igualdad, para nada. No, es simplemente un engaño a la población". Y me dice: "No, pero como ya está escrito", pues mira, si ya está escrita la argumentación, pues la dejamos. Entonces ponemos personas usuarias. Pero Dios mío, que la máxima disertación del PSOE en la moción de censura sea el tema del lenguaje inclusivo. en la tarifa del agua sea el lenguaje inclusivo, ya no está diciendo: "Dios mío, ¿qué es este partido?". Vamos con el segundo turno, aunque Bloque ya anunció que no iba a hablar. Bajamos a 4 minutos. Tamara, por favor, cuando quieras. Nada, simplemente puntualizar unhas cousas, parte xa se explicou o señor alcalde. No tocante ao que dixo o BNG da estimación da súa enmenda, primeiro non se estimou a súa enmenda porque mesturaba dúas cousas que a súa vez se contradecían. Por un lado, decía que o servicio ao estar en precario non se podía actualizar a ordenanza da agua e que debía de facerse cando se haxa un novo servicio, máis ou menos. Ben, o servicio estás a prestar, polo tanto, o servicio a día de hoxe, estea en precario ou non, ten unhos custos. Polo tanto, o que intentamos repercutir é os custos que ten o servicio a día de hoxe, estea en precario ou non, se é unha concesión ou non, as tarifas actualizar as tarifas que temos a día de hoxe. Non ten nada que ver con que o servizo este en precario ou non. Logo falaba de que isto non se podía facer, bueno, porque ao ser unha tarifa tendría que ser unha concesión en sentido estricto. Bueno, a realidade é que, como me dixo: "Dígame vostede en que leyes se basa para dicir isto". Pois bueno, temos unhas cuantas, que se les os informes están explicadas, non sei se fixo atención selectiva ou non, señor Seara. Legislación pola que pasamos de tasa a tarifa en a que se basea isto. Lei 9/2017 do 8 de novembro, que a Lei de Contratos do Sector Público, a través da cal na súa disposición 43 introduciu unha nova regulación dos contratos. Esta nova regulación deu lugar, a súa vez, a unha disposición adicional primeira da Lei 58/2013 Xeral Tributaria, que no seu artigo 20, no texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, engadiu o novo apartado 9. Podo ler todos eles que veñen desglosados no expediente, pero vou ao último apartado, simplemente o apartado 6. As contraprestacións económicas establecidas coactivamente que se perciban pola prestación dos servicios públicos realizada de forma directa mediante personificación privada ou mediante xestión indirecta, non ten por que ser unha concesión pura, como vostede afirmaba na súa enmenda, tendrán a condición de prestacións patrimoniales de carácter público non tributario conforme ao previsto no artigo 31.3 da Constitución. Tendrán a consideración aquelas exigidas pola explotación de obras ou a prestación de servizos en réximo de concesión e as contraprestacións económicas ás que se refire o apartado regularán mediante ordenanza. Que quere dicir? Que ao marxen de que sean en concesión ou non, de forma directa ou indirecta, estas deben de repercutirse igual. E non ten nada que ver co contrato este en precario ou non, porque o contrato estáse a prestar igual e o que estamos a facer é repercutir as tarifas no contrato que temos actualmente, cos custes reais. A que vou co dos custes reais? A certo punto de demagogia que empregou neste caso a señora María cando dixo que non o que pretendíamos repercutir non eran os custes reais, sino que tiñamos os custes infradotados con novos servicios da nova concesión, e iso non é real. Tal como establecen os informes que aquí traemos, si dixo que estaba sobredotado, que estábamos a recaudar máis dos custes que tiñamos. Non é certo. Os custes que temos a día de hoxe no servicio da ordenanza da agua vaise a case 10 millóns de euros. E non é polo novo servicio de agua nin pola nova licitación, como deixou entrever vostede. Non. É o custe real que temos a día de hoxe, tanto de forma directa por a Viaqua, como os custes que soporta o Concello como servicio eléctrico de certas infraestructuras que temos aquí. O custe real a día de hoxe, non do novo servicio de concesión. E o que estamos a facer é por as tarifas co custe real que temos. Non ca nova concesión, como deixou caer de que lle explique o meu compañeiro Fran Lorenzo ou o señor alcalde. Non. Iso é demagoxia. Non estamos a falar das novas tarifas porque sería ilegal. Nós non vamos a repercutir nos usuarios un contrato que a día de hoxe non está vixente. No tocante o que dixo de Barbadás, o de Barbadás, se falase cos técnicos, non se soluciona cun caudalímetro. E entra en contradición o que decía no primeiro punto da súa enmenda co segundo, por eso non se lle estima, señor Seara. No tocante o que dixo o señor Nova dos servicios sociais na enmenda que se lle estimaba, os servicios sociais municipais xa revisan toda esa documentación para conceder o canon da auga da Xunta de Galicia. Polo tanto, nos dotábamos automáticamente deste, bueno, deste. desta bonificación aquelas persoas que xa tiñan a bonificación da Xunta de Galicia, porque os servicios municipais, antes de conceder a bonificación do canon da auga, xa revisan esa documentación. O que non considerábamos é ter que revisalo unha segunda vez, é dicir, pasan por os servicios municipais, por as traballadoras sociais municipais antes de conceder o canon da auga, vale? Polo tanto, unha vez que esas persoas usuarias teñen o canon da Xunta de Galicia, considerábamos que de forma automática podían ter esa bonificación a nivel municipal. Nada máis, porque xa foran revisadas. Sabía que o señor BNG iba a falar e dixo: "Non falo na segunda quenda". Como non vai falar na segunda quenda, home? Un segundiño, por favor, un segundo. Gracias, Tamara. Un segundiño, Luis. BNG, cando queira. Teño que falar porque eu non teño un problema de atención selectiva. O que ten un problema de comprensión lectora é a concelleira. Claro. Si se lera a nosa emenda, daríase conta que nós non falamos somente de unha nova concesión, sino que decimos claramente ou, no seu caso, a materialización efectiva de calquera outra forma de xestión do servizo. É dicir, bueno, pasou a intervención de todos e cada un dos portavoces dos grupos. Estamos na segunda quenda. Eu fixen unha interpelación moi concreta que é a base da nosa emenda. É dicir, onde está o regulamento do servizo da auga? Onde está o réxime xurídico e onde se pode consultar calquera veciño ou veciña de Ourense, donde pode consultar cal é o réxime xurídico? Vostede divagou, foise polos cerros de Úbeda, pero non nin contestou o principal, porque esa é a cuestión fundamental para desestimar unha emenda. Aquí queres aplicar unha ordenanza sin que previamente se aprobe un regulamento. Isto fíxose, por exemplo, no caso do transporte municipal, lembrará. Bueno, non lembrará porque foi no mandato pasado. No mandato pasado, nós aprobamos un regulamento do transporte. Que pasa? Que efectivamente aprobar un regulamento require unha serie de trámites pois, que vostedes non están dispostos, porque para vostedes é moito máis doado chegar aquí, decir: "Es que Europa nos obliga, entonces como nos obliga Europa temos que subir as tarifas". Home, tamén a norma obliga e non a cumplen moitas veces. Mais nada. Gracias. Bueno, a mí me hace gracia porque... Bueno, luego sigo para no... Hago un solo debate, si no. Una sola réplica, perdón. María, un segundiño. María, de PSOE, cuando quieras. Grazas. O Concello de Ourense ingresou no ano 2024 6 millóns de euros por o servizo da auga, o que lle cobramos aos veciños e ás veciñas da cidade de Ourense. E gastou, non sei se ese será o custe real do servizo, pero o Concello de Ourense realmente gastou no servizo da auga 3,6 millóns de euros máis 1,2 millóns de euros de gastos de persoal. Ben, ingresamos 6 millóns de euros, gastamos 5,5 millóns de euros. Vale. Punto número 1. Punto número 2. Esta ordenanza ten un estricto carácter técnico porque políticamente o alcalde non interviu. Ese é o problema. Ese é o problema e ese é a base de moitos dos problemas que ten este Concello. Cal é a política en materia de recursos hídricos de Democracia Ourensana? Vostedes teñen que subir as tarifas porque Gonzalo Jácome vai subir as tarifas co apoio do Partido Popular, pero a culpa é dunha normativa europea porque ahora tamén o Partido Socialista goberna en Europa, tamén é Sánchez. Ben, bueno, pois Jácome sube as tarifas co apoio do Partido Popular, pero a culpa é do PSOE, que o saiba todo o mundo. A ordenanza, que dende un punto de vista técnico, eu dende logo non a discuto, eu tampouco discuto que teñamos que aplicar o principio de recuperación de custes, nós, o que discutimos é que non ten unha implicación política. Que vostedes lembren, despois de redactar unha ordenanza de tarifas basada única e exclusivamente no informe dunha compañía de servizo de auga. Que diga que os custes son X, que solamente se lembren dunha exención ás persoas en risco de exclusión social que nesta cidade afecta a nada máis e nada menos que a 9 persoas, é grave. Que vostedes non implementen ningún tipo de normativa nin regulamento en materia de protección dos nosos recursos hídricos é grave. E non ten ningún sentido que despois de 12 anos sen actualizar as taxas, de repente, os veciños e as veciñas da cidade de Ourense teñan que asumir un custe do doble, do 40%, non exactamente do doble, do 40%. Hai moitísima xente que non o vai notar, que non vai notar a suba da auga. Hai un reducido número de persoas, 9, que incluso pode que lles baixe o recibo da auga, pero se se incrementan os recibos no 40% de súpeto para todos os veciños e as veciñas, eso implica un perxuizo para un amplo número de familias que non están en exclusión social e non forman parte da clase media desta cidade. E son moita xente. E vostedes desas persoas non se preocupan porque non hai unha implicación política en ningún tipo de normativa que fan. Porque nesta normativa non hai ningún tipo de introducción de principio nin medioambiental, nin social, nin de recuperación dos nosos recursos hídricos. Porque cal é a política de auga do Concello de Ourense actualmente? Como van vostedes facer? Claro, non podemos deixar a auga gratis porque a xente gasta moita auga. Eso é moi clasista. É moi clasista. É profundamente clasista. Sí, o é, e o decimos nós que estamos sentados aquí cos nosos salarios fixos ao mes e ao mellor non somos conscientes de que hai moitísima xente que ten dificultades por 4 euros para chegar a fin de mes. E eso, o mellor, dende o meu punto de vista, tamén é demagóxico, porque facemos as cousas dende un punto de vista que se non temos un pouco de empatía co que lle afecta aos demais, logo temos moi ¿Quieres seguir? Non, solamente mencionar que con respecto ás emendas que presentou o Partido Socialista, que foron xusto a que comentou o alcalde da introdución da linguaxe inclusiva, o Concello aceptouna. Non por el, que el non o ves aceptado, pero logo el firma que acepta. Bueno, en fin, que presentamos unha serie de emendas que sería reforzar as bonificacións para os colectivos vulnerables, no que se inclúen o debatedísimo termo de familias monomarentais, que se considere cada un incluído onde estime máis conveniente, simplificar os requisitos administrativos, incentivar a eficiencia hídrica e a utilización dos nosos recursos, crear un fondo de investimentos para infraestructuras, mellorar a transparencia e a participación ciudadá e regular o uso da auga en situacións de seca, o control de verquidos e a protección ambiental, que consideramos que de non aceptalos, a pesar de que o informe di compartimos a súa argumentación, pero non o vamos a admitir. Non sei, de verdade, se non podes contradecir os nosos argumentos con argumentos, polo menos non insultes. Entonces, alusiones personales, nada, María, nada, nada, nada. Bueno. Si te puedo llamar guapa, dice. Bueno, no, porque eso va contra el lenguaje inclusivo, ¿o no? No. Pero no puedo fijarme solo en los atributos físicos, ¿eh? Eso es muy feo. Bueno, por favor, Partido Popular. Con micrófono. Doña María, usted ha faltado a la verdad cuando dice que esta ordenanza se apoya con el partido, con el apoyo, que es con el apoyo del Partido Popular que se aprueba cuando nosotros nos abstenemos, quiero decir. No, entonces, primera falta a la verdad. Segunda falta a la verdad. Usted coge los gastos en el presupuesto en el área de infraestructuras de agua y dice que ese es el coste del servicio, cuando no es verdad, porque hay una empresa que le liquida al ayuntamiento unas facturas por el coste del servicio, que es de lo que estamos hablando. Quiero decir, no lo que está en el presupuesto de infraestructuras. Bueno, quiero decir, señor alcalde, usted dice que somos desleales en cuando estamos hablando de estas cosas, ¿no? Nos mete aquí la ordenanza de veladores. El Partido Popular siempre le ha dicho que la ordenanza de veladores tiene que ir con la ordenanza de ruidos y que o se aprueban las dos juntas definitivamente o nosotros no las apoyamos, porque hay condicionantes, como podrían ser en esta ordenanza si lo hubiéramos negociado, que lo mismo no era la que estaba aquí. Mire, señora Tamara, que las trabajadoras sociales para la calificación que hace la Xunta hacían un informe, eso es obvio. Pero nosotros no estábamos hablando de eso. Nosotros estábamos hablando del margen que podrían tener los servicios sociales del ayuntamiento en incluir en esas exenciones a otros colectivos o personas porque se sabe su caso particular, no en base a los ingresos, si cobran la Risga o tal. Quiero decir, lo que decía doña María, con un poco más de empatía, ¿vale? Y también no apoyamos esta ordenanza porque nuestro modelo, el que nosotros hubiéramos propuesto si hubiéramos tenido la oportunidad, sería con otro tipo de tarifario y con lo mismo más bloques de tarifas. ¿Por qué? Porque el modelo de habitabilidad en Orense ha cambiado. Hay mucha gente que vive sola, hay mucha gente que ya no usa la lavadora en su casa y va a las lavanderías. Quiero decir, la ciudad ha variado mucho en su forma de vivir y eso también puede tenerse en cuenta a la hora de qué tarifas se eligen. Aquí el debate se va siempre por los cerros de Úbeda y a mí a veces me cuesta ordenar mis ideas. Nos vamos a abstener. Espero que se colabore más y se admitan más aportaciones por parte de tal. Solo quería recordarle, señor alcalde, porque sería injusto con el último alcalde del Partido Popular y mi compañero que era concejal de Infraestructuras, que en el 2018 se hizo un estudio sobre los costes, ya aparecía lo que ha aparecido 6 años después, cuando lleva usted 6 años aquí y no ha abordado este tema, y cuando se planteó por parte del Partido Popular en el 18-19, usted dijo que tomar una medida de esta era porque había una supuesta trama oculta del alcalde para duplicar el recibo del agua, que tenía algún acuerdo con la concesionaria para esto. Lo digo porque el problema de la demagogia es que después, cuando uno le toca gobernar y ajustarse a la realidad, pues pasan estas cosas. Y con respecto a Barbadás, no es de recibo que el Ayuntamiento de Barbadás no aporte a la depuración del agua. No es de recibo. Cuando son casi 11.000 habitantes, es decir, es el 10%, por lo menos los costes. No, nada más. Nos vamos a abstener y esperamos que nos den la oportunidad de participar más, por lo menos en la elección del modelo de gestión de este servicio. Gracias, gracias. Nada, teniendo en cuenta que el BNG dijo que nada, que reuniones nada, porque dictaminan ellos lo que es conversación seria y no, obviamente con ustedes, claro que, y con el PSOE de momento, pues también no hay ningún problema en tratar temas varios. Respecto a lo que que había dicho en su día Jesús Vázquez de duplicar el recibo del agua y todo eso, recuerde que de aquellas no era obligatorio, como es de hace pocos años, el que el recibo del agua tiene que reflejar exactamente el coste. Entonces, de aquellas no era obligatorio y lo que dije es que de aquellas no había una ley como la que hay ahora. El tema de Barbadás, antes efectivamente no pagaban y ahora ya se están en negociaciones en la que tienen que pagar una deuda pendiente que tenían y ahora tienen que pagar puntualmente, Fran, es así, ¿no? Tienen que pagar por Barbadás puntualmente el coste, ¿no? Ya tienen la deuda reconocida de los últimos años, ¿eh? Tienen que pagar un canon anual y hay una deuda de unos años atrasados que tiene que pagar Barbadás, obviamente, por los gastos del agua. Bien, respecto a lo que decía también Javier Novoa, es que ahora hay mucha más gente que vive sola, precisamente, ahora hay más gente que vive sola que antaño, la nueva regulación contempla y favorece un poco esto, porque, como le decimos ahora, el coste de enganche, el coste fijo, es inferior, con lo cual, cuando un coste fijo es inferior y se paga por gasto, favorece más a la gente que vive sola o son pocos en un hogar. Con lo cual, señor Rodríguez Novoa, la nueva ordenanza ya recoge un poco lo que dice. Respecto a lo que decía el Partido Socialista, y respecto a lo de, ahora diré de los veladores, mejor, mire, usted dice. Que los temas de veladores negociaron, pero que después votaron en contra porque siempre dijeron en un momento que había que decirlo con lo de ruidos. Mentira. Lo de ruidos fue una cosa que dijeron después. El Partido Popular, perdón. El Partido Popular impuso muchas condiciones en el tema de veladores y cuando se trajo a pleno votaron que no. Y ahora dicen: "No, es que siempre dijimos que tenía que ir ligado lo de los ruidos". No, eso se lo sacaron de la manga hace poco. Y es lo que yo llamo una falacia sine qua non, inventadas, que es la misma que hace el BNG. El BNG tiene condiciones sine qua non para lo que quiera. Cuando es el tema, por ejemplo, de la residencia que hizo la donación la Fundación Amancio Ortega, que ahora se va a explotar en terreno público, como es la antigua estación de autobuses. Bueno, pues el BNG se sacó de la manga: "Hai unha inseguridade xurídica, pode traer problemas, vamos a votar que no". En cada cosa el BNG siempre tiene una cosa en la que te dice que hay que hacer previamente. Ahora te está diciendo que no, que aquí hace falta un regulamento. Entonces, como no hay un regulamento, te dicen que no. Siempre buscan una historia en la que votar que no. Porque, claro, cosas que falten las hay en cualquier cosa. Tú en cualquier cosa de la vida que te enfrentes, siempre hay una que no se cumple. Un detalle. Tú te metes en un equipo de fútbol, no. Yo me meto en este equipo de fútbol, pero cuando metan la puerta por donde yo dije que es la puerta de allí y aquel acceso. Entonces siempre tienes una manga, y es lo que hace el BNG. Entonces ahora te está diciendo unas historias que además ni se enteran, porque te están argumentando algo que no hay, que sí que hay. Como nos dicen aquí, que es, por ejemplo, me lo acaban de mandar ahora aquí, los técnicos de la casa, y los técnicos de la casa, claro, es que además ni siquiera lo ven. Claro, como estaba escrito en una Olivetti, ni siquiera lo encontraron. Y entonces pone aquí, efectivamente, lo que nos mandan aquí es ordenanza, se basa en la ordenanza de abastecimiento de agua y en el regulamento del alcantarillado de Orense. Uno tiene 48 páginas y el otro tiene 5 páginas. Y efectivamente lo que nos dicen aquí es del año 1900, al parecer, 88, y lo que nos mandan aquí es correcto, son los reglamentos que hay, son antiguos y necesitarían ser actualizados, pero efectivamente no inciden en los costes del servicio y dos, esa antigüedad no impide que el servicio funcione normalmente. Con lo cual, esos documentos que decía que hacían falta, pues están aquí, están aquí, están aquí. Vale, entonces, el funcionamiento por el que los regulamos se utilizan esos documentos, pero tampoco le vale, porque ahora está haciendo aquí gesto diciendo: "No, pero no es exactamente un regulamento". Lo dicho, para tú encontrar una falacia sine qua non, siempre la vas a encontrar. Siempre la vas a encontrar. "Luis, mañana vamos a hablar con tal persona, pero mellor ven tú, pero cando cambies te tens que levar porque ali pide uns zapatos concretos, entonces cando tienes os zapatos concretos xa podemos ir xuntos". Tú siempre vas a encontrar cualquier cosa para decir que no. Y es lo que hace el BNG, ¿no? Bueno, respecto a la tarifa, mira, digan lo que digan, claro, al final la tarifa del agua es muy barata. Entonces, va a subir un 40%, pero aunque subiera mucho más, a lo mejor mucha gente paga 4 o 5 euros más a fin de mes. Probablemente es muy poquito. Y entonces sale aquí la demagogia del PSOE y dice: "Es que claro, 4 euros es mucho para ciertas familias". Oye, pues si tan importante es esos 4 euros para ciertas familias, lo que tenéis que hacer es bajar el IVA en el gobierno español, porque es el 21%. Estaba al 0% en los años 80, se subió al 12% la primera vez y ahora ya está en el 21%. Lo subió principalmente el PSOE y un poco el PP. El PP lo subió 3 puntos y el resto lo subió el PSOE. Oye, cuando tú vas a comprar cualquier cosa, estás pagando el IVA en casi todos los productos. Si tan importantes esos 4 euros, cuando compras una chaqueta que hace frío o unos zapatos de la gente necesitada, como dices tú, que necesitan chaqueta, están pagando a lo mejor por un jersey 15 euros de IVA. Pues habrá que bajar el IVA. No, no, los 4 euros del agua. ¿Eh? Los 4 euros del agua. Entonces, oye, es decir, oiga, si usted habla de la gente necesitada que le cobramos impuestos, vai, quen falou? Como di o refrán galego, vai falar de merda o que máis cagado está. Dios mío, que hable el PSOE. É un refrán galego. Eh? Entonces, o galego ahora, para eso non o queres, quero para outras cousas, non? Para decir refranes soeces non vale. Para decir refranes soeces non vale. Bueno, pues nada más. Que voy a decir otra cosa que me llama impresionante, ¿no? Que me hace gracia una cosa. Resulta que esto es una normativa europea donde el PP se va a abstener, donde Democracia Ourensana va a apoyar a favor, el Bloque siempre vota que no, nada que objetar, esos son los señores del no, están ahí en una esquina y no se meten con nadie. El Bloque está en una esquina y no se mete con nadie, no pasa nada. Pero luego me hace gracia el PSOE por una razón. El PSOE ha votado a favor en multitud de ayuntamientos de España porque esta tarifa es obligatoria y donde gobierna el PSOE vota a favor, y en Orense, que es una normativa europea donde ellos están ahí, aquí vota en contra. O sea, tendría que votar ya a favor solamente porque lo dice la ley. No, pero es que además el PSOE vota a favor donde gobierna el PSOE, esta tarifa, la tarifa del agua, actualizar los costes a los reales. Y luego dice, sacando dudas: "Claro, es que cobramos 6 millones, pero el servicio dicen que cuesta 9". Perdona, son las facturas que manda Viaqua de la concesionaria que adjudicaste tú. El Partido Socialista y el PP. La adjudicaste tú. Ahora resulta que dudamos de la concesionaria. Sin embargo, cuando aquí trae una deuda la concesionaria y hay que pagarla y hacer una modificación de crédito, dicen: "Mira o que temos que pagar por el servicio". Ahí no lo ponen en duda. O sea, tenéis ocho barajas, ocho barajas. Entonces, repito, el Partido Socialista, que va a votar a favor de esta tarifa, ¿en dónde gobierna? ¿En toda España? Aquí vota que no. Es increíble. Cuando esta tarifa, lo único que hace esta tarifa es actualizarse al coste del servicio como manda Europa. Es decir, los usuarios tienen que pagar el coste real. Lo dice Europa. Y ellos, que aplican esa normativa en toda España, en todos los ayuntamientos de gobierna, dicen: "Aquí no". Así es el PSOE. Recuerden una cosa: una vez trajimos una moción de crédito para arreglar, reformar el cementerio y luego, eso trajeron ellos una moción. Y luego traemos una moción de crédito y votaron que no. Bueno, de viernes a lunes, de viernes a lunes. Y siguen con la misma cara, porque se le podía caer la cara. No, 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 seguían con la misma cara aquí. Bueno, vamos a votar entonces la nueva ordenanza, la nueva tarifa del agua para adecuarla a la ley. ¿Votos a favor? Democracia Orensana, son 10 votos. ¿Votos en contra? Votos en contra son BNG y PSOE, que son 9 votos. Y abstención del Partido Popular. Bien. Con lo cual, por una mayoría de 10 a 9, la tarifa del agua, pues, queda aprobada con los votos en contra del BNG. Y nos vamos ya con el segundo punto del orden del día, que es realmente el tercer punto del orden del día, pero es el segundo punto de enjundia, porque el primero es solamente la ratificación de urgencia. Este simplemente es un levantamiento de reparo del número 52/795 de la intervención xeral relativa á aprobación do expediente de contratación de instalación en réximen de alugueiro en elemento educativo do alumeado de Nadal no municipio de Ourense por o período 25-26. Basicamente, para resumilo, este trata simplemente de volver a licitar, a sacar a contratación as luces de Navidad para dentro dunhos meses, que o 5 de dicembre, 5 de dicembre sempre facemos o alumbado últimamente, e o Departamento de Intervención dice, bueno, despois xa os pondrá Tamara, que non hai unha partida, co cual ten que o Pleno levantar este reparo de intervención, xa que este reparo de intervención levántase no Pleno. Non o pode levantar o alcalde nin a Xunta de Goberno local, co cual temos que traer a Pleno para que o expediente siga o seu curso, nada máis. Entonces, por favor, Silvia Alonso. A Comisión de Pleno, en sesión extraordinaria de 16 de maio de 2025, dictaminou favorablemente o levar a pleno a seguinte proposta: acordar o levantamento do reparo e ordenar a inmediata continuación da tramitación do expediente de contratación e da traslado á intervención e a tesorería municipal aos efectos oportunos. E agora Tamara Silva, do Grupo de Goberno de Democracia Ourensana. Tamara Silva, do Grupo de Goberno de Democracia Ourensana, vai nos facer a exposición. Por favor, Tamara, cando queiras. Bueno, boas de novo. Neste caso, como xa adiantou o señor alcalde, expuxo a señora secretaria, o que traemos aquí é un levantamento de reparo das luces do alumeado de Nadal. Neste caso sí vamos a falar das luces do alumeado de Nadal e non como antes mezclando churras con merinas, María, vámonos a concretar nesto. Por que traemos aquí este levantamento de reparo? Ben, o contrato das luces de Nadal é un contrato plurianual polo cal hai que facer un pago correspondente ao 2025 e logo outro correspondente ao 2026. Vale, para poder comezar coa tramitación da contratación, solicítase un RC de 20.000 euros para o que aborda o ano 2025, pero o Servicio de Intervención bueno, estima que non hai crédito suficiente, formula esa nota de reparo suspensivo por falta de crédito suficiente para a autorización destes gastos e produce a paralización da tramitación deste expediente ata que o Pleno, porque, como dixo o señor alcalde, a competencia do Pleno, resolva esta discrepancia xurdida. Ben, ademais, no seu informe, o Servicio de Intervención fai alusión aos informes de 2023 e 2024, como dixo antes a señora María, por aras da economía procesal, pero ao mesmo tempo o informe suscrito para este levantamento de reparo tamén fai alusión a informes o 61R de 2023 e o 50R de 2024 do asesor xurídico xeral, don Ramón Costas Núñez, o asesor xurídico adxunto, o coordinador xeral da Administración Municipal, Que, como xa se veu dicindo en anos anteriores, non concordan co criterio do Servicio de Intervención. É certo, como establece neste informe, que temos un compromiso pendente do ano anterior, polo cual se ten que facer fronte, un compromiso do ano 2024 de 573.000 euros, como xa avanzou no outro punto a señora María, pero non estamos a dicir que non vayamos a facer fronte a este, bueno, compromiso pendente, que nos últimos anos se fixo mediante modificación orzamentaria, porque non ten cabida actualmente na partida, ou, por exemplo, cos novos presupostos que están en vías de tramitación, donde xa está dotado este gasto. O que non se pode facer, ou se entende, dende o Grupo Municipal é: si teño na partida actualmente máis de 210.000 euros, co cual si podo facer fronte a ese inicio de proceso de contratación do suministro de alumeado de Nadal, que o que pedimos son unha retención de 20.000 euros. Con 210.000 euros hai crédito suficiente para facer esa retención de 20.000. Se considera que non se pode facer por o compromiso pendente de 570.000, pero que tampouco abonda para pagar este compromiso, e que se está utilizando, neste caso, o remanente ou nos novos presupostos. Non adiamos nada con retrasar ou paralizar, como pon, no caso de non levantar o reparo, a contratación do alumeado das luces de Nadal. Con isto todo que xa falamos en anteriores ocasións, solicitamos o apoio para poder levantar este reparo, para poder continuar coa contratación do alumeado de Nadal. O novo gasto do alumeado de Nadal, por suposto que é maior, por iso non cabe na partida que temos actualmente nos presupostos, porque non só contempla o alumeado do centro da cidade, senón tamén dos barrios da nosa cidade. Así que, bueno, pensemos na cidade e non nun rexeitamento por sistema, como xa fixo mención o señor alcalde de algúns grupos, para poder continuar ca tramitación. Grazas. Moi ben. Señor Luis Seara do BNG, segundiño. Cando queira, Luis. Grazas. Bueno, ano novo, mañas vellas, non? Como diría aquel. Ben, por terceiro ano consecutivo, traen a pleno un levantamento dun reparo suspensivo por parte da intervención municipal. Por terceiro ano consecutivo, a intervención municipal considera que se vulnera a lei ao contratar as luces sen ter crédito suficiente para facelo. E o contratar sen crédito, por moi loable que sexa o que se pretende facer, é o santo e seña deste desgoberno municipal. Este acordo, ademais de ser susceptible de ser nulo de pleno dereito, é inconstitucional. O artigo 9 da Constitución española exixe que as autoridades e funcionarios públicos desenvolvan as súas actividades axustándose en todo momento ás disposicións legais e regulamentariamente vixentes aplicables na materia. A Administración ten que ser o garante e exemplo no cumprimento escrupuloso da legalidade, porque nós non lle podemos exixir aos administrados e administradas, ás veciñas e veciños de Ourense, que cumplan a lei, que se axusten á norma, cando a Administración non o fai. E a xestión orzamentaria está regulada na mesma lei, a Lei Reguladora das Facendas Locais, que permite, por exemplo, recadar tributos. Cando a veciñanza ten que pagar o IBI, ten que pagar o imposto de vehículos, pois nesa mesma lei fálase de que non se poden comprometer gastos por riba dos créditos existentes. O alcalde é consciente diso, e vostedes son conscientes diso, pero saben que para que un xuiz ou xuiza declarara a nulidade deste acto, habría que presentar un recurso no xulgado do contencioso, recurso que tardaría meses, cando non anos, en resolverse, e cando se resolvera, pois os efectos serían nulos. Xa pasou co expediente dos 62 millóns de euros. O grave desta situación é que vostedes saben o que están facendo, saben que o que están facendo non se axusta á norma, pero aínda así faino desafiando permanentemente a todo e a todos. O alcalde pensa que está por riba da lei e da norma, ata de agora tenlle ido razonablemente ben, pero non se confíe porque en calquera momento as cousas poden dar un xiro inesperado. De momento, xa vai ir declarar como investigado por un presunto Delito de malversación de caudales por derivar diñeiro das e dos contribuintes á súa televisión. E estas cousas, don Gonzalo, sábese como comenzan, pero nunca como rematan. Como o debate é o mesmo que o de anos precedentes, eu vou a parafrasear tamén o interventor municipal e o coordenador xeral, e por economía procesal pois non vou a reiterar os argumentos que xa teño dado en anos anteriores. Pero sí que non me gustaría rematar a miña intervención sen referirme unha vez máis ao papelón do Partido Popular, non? Colaborador necesario neste... Sí, colaborador necesario neste esperpento que en vez de luces de Nadal debería chamarse luces de Bohemia, non? Primeiro fixeron o ridículo xustificando o apoio a este expediente, recordarán vostedes, en base a que o alcalde tiña que asumir compromisos de mellorar as partidas en favor da asistencia social e das entidades sociais, non? Pero como a realidade é teimuda, ao final acaba retratándote. E a día de hoxe, por desgraza, hai moitas entidades que aínda están sen cobrar, as que quedaron fora por non modificar as bases a pesar de pedirllo reiteradamente, a devédase o ano 2022 ou 2023, sigue en precario a día de hoxe o centro de día, a teleasistencia e o servizo de axuda no fogar. Esta semana, por certo, marchan 5 traballadoras sociais e a día de hoxe non se poden cubrir os seus postos. O ano pasado, mesma situación, cambio argumental, non? A contrapartida era que se pagara aos provedores e provedoras que contratan co Concello. Pois non só non se fixo, senón que o Concello segue a ser un dos máis morosos de todo o Estado, e hai poucos días, fíxate ti, a Facenda do Estado acababa, porque se pode dicir claramente, de intervirnos de facto, porque é unha intervención de facto por máis que a vostedes non lle guste escoitalo. Terceiro ano, terceiro argumento. Agora din que apoiarán este expediente, explícito ou tácitamente, a cambio de que se lle pague aos bombeiros o que se lle debe. Bueno, o que están dicindo é: alcalde, por favor, cumpla dunha vez por todas unha sentencia xudicial que obriga a meter no específico os pluses de nocturnidade e de festividade. É dicir, estalle pedindo que cumpla Xa, non 5 minutos, pero bueno, sigue. No, pero breve. Quero dicir que non sei hasta cando van a seguir facendo o ridículo, porque non sei se se dan conta de que se está rindo de vostedes, de que os humilla, de que, ademais, día sí, día tamén. E despois non se dan conta de que con esta forma de proceder xa non os cree absolutamente ninguén. Eu agora teño unha dúbida. Eu sempre dixen que Jácome e PP eran as dúas caras da mesma moeda, pero agora xa non sei se DO é a marca branca do PP ou é o PP a marca branca de DO. Luis, por un momento pensé que le estabas dando consejos al PP. Pues parecía que le estaba dando consejos. ¿Qué hacéis? ¿No os dais cuenta? ¿Qué tal? O sea, el bloque dándole consejos al PP de cómo debe actuar, que es lo más correcto para su funcionamiento y su táctica. Manda carallo, ¿eh? Bueno, Partido Socialista es María otra vez, ¿no? Venga. Y en aras de la inclusión y variedad no debería hablar otra persona. Son las luces. Grazas. Somos bastante profesionais, aínda que non o parezca nesta corporación, porque estamos a falar do reparo do alumeado de Nadal e todos falamos del como se fose a primeira vez que se fala deste tema, con entusiasmo e optimismo e incluso con asertividade que se di. Non ten cartos para contratar as luces. E cabe a posibilidade de que este contrato, que dixo a concelleira, que o explicou moi ben, que ten carácter plurianual. Nunca logramos que este contrato teña carácter plurianual. Pero eu teño unha pregunta no caso concreto do alumeado de Nadal, porque nen sequera Abel Caballero está preocupado no mes de maio por o alumeado de Nadal, nin sequera Abel. Entón, por que non agardan a ter o orzamento aprobado para contratar o alumeado de Nadal? Van ter un orzamento, existe un borrador de orzamento no que o alumeado de Nadal ten unha partida para... Porque sabedes que non lo vades apoiar? Non, nós non imos apoiar o cachiño do orzamento que recibimos, non estamos de acordo con el dende o punto de vista político e Presentaremos emendas cando teñades a ben mandarnos o expediente do orzamento enteiro, completo, con todos os documentos, non os que vos parecen, pero presentaremos emendas e bueno, non o sei, porque políticamente é inasumible. Pero bueno, a marxe deso, o alumeado de Nadal pregunta por que se tedes un orzamento, ese orzamento en principio 23 de maio, dixo o alcalde que ia vir a pleno, 23 de maio este viernes, máis menos en 2 meses xa teñen orzamento e dá tempo de sobra de contratar o alumeado de Nadal. Entón, é que non sei, por se alguén non sabe de que estamos a falar, van a contratar o alumeado de Nadal, que por suposto, como non imos apoiar o alumeado de Nadal nos que nos opoñemos sistemáticamente a todo, por os nosos comerciantes, porque precisamos nesta cidade un alumeado de Nadal. Ourense sempre tuvo alumeado de Nadal e non houbo que levantar reparos de intervención para poder contratalo. Un ano sí, hai moito tempo. E o alcalde de Ourense, que antes estaba na oposición, cada vez que o interventor municipal formulaba un reparo, el ía directamente ao xulgado. Porque el sí que tiña os cartos e os amigos para levar todo o que quixera ao xulgado, quedara ou non quedara en nada. Ben, non é favorecer o comercio da nosa cidade, paréceme o mínimo porlle luces de Nadal tendo en conta que lle acabamos de subir a auga. Por certo, o IVA da auga é IVA reducido, IVE reducido o 10%. A facturación das empresas privadas a auga sí, están o 21%. E, señor Rodríguez Novoa, os gastos... Perdón, que se estaba levantando. Preocúpame un pouco porque confunde termos orzamentarios. Entón, bueno, estou un pouco preocupada. Pero bueno, non sei, debe ser que ainda estamos en rodaxe. Ben, non se pode gastar o que non se ten. Levamos, bueno, eu agradezo ao Partido Popular que se vaya a abster xa hoxe neste pleno, porque o ano pasado tivemos que vir a tres, entón, pois, por economía procesal, sí que llo agradecemos. Non está xustificado facer este contrato así, nunca estivo, boto en falta o meu ex compañeiro de corporación Miguel Michinel, que seguro que nos recomendaría unha película como Don R que R. Porque non ten sentido que o fagan así e moitísimo menos agora. Porque se teñen a partida orzamentaria no orzamento que pretenden aprobar, que ían aprobar este venres, por que temos que vir a levantar un reparo de intervención para un alumeado que de momento non se poden permitir? E gustaríame engadir algo máis. O alumeado de Nadal, e o sinto moitísimo, señor alcalde, do ano pasado, ao noso xuizo e o de moita xente, non estivo á altura das expectativas que xeramos neste salón de plenos. Polo tanto, a empresa adxudicataria do servicio se pode ser quen sexa o responsable do contrato técnico ou político que este pendiente de que cumplan o prego. Tendo en conta que non lle pagamos, non é nada fácil poder exixirlle cousas como arcos tridimensionales que penso que ainda estamos a pagar os do 23. Entón, non ten cartos para estas luces. Se quere por gastar 1 millón de euros en luces, ou pida o apoio do Partido Popular, que a mí me fai gracia que lles ofenda que lle digamos que o apoian. É absolutamente normal, e entra dentro da normalidade democrática chegar a acordos con outras formacións políticas, con calquera formación política. Que digo que non sei por que no Partido Popular se ofenden porque digamos que apoyen. Primeiro, din que vostedes apoiarían calquera cousa por esta cidade, porque agora van a apoiar as luces de Nadal porque o goberno municipal vai a pagar a xente o seu salario, que xa é o colmo, eu nin sequera vou entrar neso. Pero chegar a acordos con outras formacións políticas é normal. Deberíamos facelo máis e deberíamos de por vontade todos para chegar a acordos con calquera formación política por o ben desta cidade e por conseguir melloras desta cidade. Entón, non sei por que sempre teñen que buscar excusas e avergonzanse de chegar a acordos con Democracia Orensana, que é un partido político que ademais goberna esta cidade. Entón, non sei cal é a vergonza de chegar a un acordo con eles e por que non o din abertamente. Por favor, gracias. Partido Popular. Es Ana Méndez cuando quieras. Bos días. Mire, señora concelleira, a verdade é que co experta que é vostede en temas de números e de fiscalizacións e todas estas cousas que admiro, porque evidentemente é algo pois moi importante para un concello, a cantidade de incongruencias que acaba de dicir vostede no seu discurso debe ser porque como non tiña preparado como iba a levar en conxunto as dúas cousas e agora túvos que traer separado, pois fai algunhas cousas incongruentes. Mire, nós non temos ningunha vergoña, eu non teño personalmente ningunha vergoña en recoñecer que negocio cousas con quen este gobernando ou con quen sexa para poder chegar a cousas boas para a cidade. A vostede pareceralle algo totalmente pois irrisorio ou o que queira. A min non me parece. E o Partido Popular non lle parece. Vergoña, eu non teño ningunha. A vergoña debería ser a de vostedes, que non traen ningunha alternativa. Porque aquí nós, polo menos, tratamos de chegar a acordos que sexan bons. E sí, claro que as luces de Nadal son boas para os comerciantes e son boas para Ourense. É incrible que vai dicir que non. Cando lle interesa, sí, e cando non lle interesa, non. Non ve que o seu discurso é totalmente incongruente? E logo despois ven o señor Seara, que tamén coa mesma, outra vez co mesmo mantra. Que se podemos negociar cousas boas, ímolo a seguir facendo. A min, chámelle X, tráigame vostede unha alternativa. Que alternativas ten vostede? Porque eu non tempo que levo aquí non escoitei ningunha alternativa nestes 2 anos. O único que escoitei de vostedes é non a todo. E volvemos, e é o mesmo. Vostedes están con un mantra. Eu estou co mesmo mantra, que é o que fan. Alternativas, cero. Entón, eu négome a estar 2 anos, os que quedan ou que sexa, dicindo que non a todo, simple e llanamente, porque este hai unha persoa que nos guste máis ou nos guste menos, pois está gobernando. Así de claro. E logo despois, vamos a ver, este é o noso modelo de luces? Non. Este é o noso modelo de goberno? Non. Pero mentres este aí, algo teremos que facer para que as cousas cambien e as cousas melloren un pouco. Porque nós temos outro modelo de cidade, claro que o temos. Temos un modelo de cidade que apoie o termalismo, temos un modelo de cidade que apoie os estudiantes e que apoie a universidade, temos un modelo de cidade que apoia que as empresas se veñan para aquí para crear postos de traballo. Pois claro que o temos. Este non é o noso modelo de cidade, pero mentras non haxa outro, como nós no anterior goberno tamén pedíamos que se nos axudara para poder gobernar e nunca tuvemos esa axuda de ningún tipo, pois tamén, polo menos aquí, ímolo facer, intentar axudar a que as cousas saian ben. Se lles gusta, ben, e se non lles gusta, pois bótenlle azúcar. Gracias. Un segundo, hablo yo. Yo recuerdo cuando se tomaban apuntes en clase, supongo que se siguen tomando, y yo decía, qué cosa más absurda, porque ¿para qué tenemos que hacer todos de escribientes? Con que el profesor lo traiga, o papeles escritos o fotocopias, pues no tienen que todos tomar apuntes, hacer lo mismo, que era algo absurdo, ¿no? Y después recuerdo que más adelante vi una película, que era una película además antigua, que era la de Desmadre a la Americana. ¿Qué pasó? Y en esa película pues había una escena también que era parecida a esa. Estaban los alumnos en la universidad y entonces los chavales tomaban apuntes, hasta que se dieron cuenta que no tenía sentido y empezaron a dejar grabadoras. Dice, yo lo grabo y luego ya miraré en casa, pero paso a estar aquí anotando. Y el profesor, cuando se dio cuenta que había tantas grabadoras, puso él un magnetófono. Y al final era un magnetófono y unas grabadoras. Bueno, pues esto es un poquito lo del pleno de hoy. Mire, para hablar del tema de las luces, de levantar un reparo, yo les remito a que vean el pleno del año pasado, que ahora me dirán la fecha cuando fue, y ya está, no tiene sentido. Todos aquellos que quieran ver qué quiere decir Gonzalo Jácome en este pleno, les remito a 2024 porque es exactamente un calco, más o menos. Pero sí que es verdad que no es exactamente lo mismo porque siempre hay intervenciones que nos maravillan, ¿no? 18 de junio y 5 de julio del año pasado, me están diciendo. Bueno, pues el que quiera ver la argumentación de fondo de las luces de Navidad, pues vayan allí, ¿no? Me hace gracia porque María dice ahora, es que las luces de Navidad son vitales para el comercio, sí, pero usted está dispuesta a dejarlas, o daría lo que fuera porque Ourense quedara sin luces de Navidad para que Democracia Ourensana pagara el coste político. ¿Quién le vería a usted frotarse las manos? ¿Quién le vería a usted? ¿Por qué? Porque siempre ha votado en contra de las luces de Navidad. Pero ojo, lo hace votando en contra de las luces de Navidad, mientras que en Vigo gastan 4 veces más, que realmente de población son 3 veces más, pero en luces gastan 4 veces más. Con lo cual es lo mismo que en el agua. Vota en contra de la tarifa... No puedes hablar, María. Vota en contra de la tarifa del agua de Ourense y sin embargo, el PSOE aprueba en Vigo una que es de las más caras de España. Porque no se lo pierdan. Ourense está entre las 4 ciudades con la tarifa del agua más baja de España durante los últimos 15 años. En los últimos... ¿Qué ocurre? Cada año que pasa se nota más el diferencial de coste y hemos estado sin actualizar esas tarifas, es decir, cobrando pocos impuestos a los ciudadanos, impuestos o tasas entre comillas. Bueno, en fin, me hace gracia porque antes tamén utiliza un argumento Luis Seade del BNG. Dice, o tema dos bomberos. No, o tema dos bombeiros, ahora teñen que pagarlle, pero que é por cumplir a lei. Por que non utiliza ese argumento con la ordenanza del agua, que tamén es para cumplir a lei? No, aí no. Utilizo la de los bomberos, pero la del agua, que hai que pagar a lei, no, ahí les voy a dar caña, ahí les critico. Coño, utiliza también el argumento de que hay que cumplir la ley. Ah, no, solo, el señor Seara solo en lo que le conviene, ¿no? Luego coge y saca el señor Seara el tema de los imputados. Mire, he sido tantas veces imputado, señor Seara, de falsas acusaciones, y ahora saca una denuncia más, denuncia falsa, que mire, antes, señor Seara, le digo un dato, mire, antes me acusaron tantas veces de malversación de caudales públicos y de acusaciones falsas, todas archivadas, que antes todavía mandaba nota de prensa de cuando luego lo archivaban. Bueno, pues las últimas ya ni las mandé. Fíjate hasta qué punto ya, que las últimas que archivan ya ni las mandé. Por ejemplo, hace unos meses archivaron la del tema de que esta misma persona que denunció también por incompatibilidad de sueldo y no sé qué tema, que después más tarde se quería sumar Telmo Ucha. Bueno, pues hace unos meses que se archivó el tema, donde se tenía que archivar, ni lo anuncié. Fíjese hasta qué punto ya estoy cansado. Solo le puedo decir una cosa. Mire, tengo tantas denuncias, por decir algo, que hay mucha gente que dicen, ay, no sé qué ropa ponerme para tal día, para tal fiesta. Pues mire, yo tengo tantas denuncias que para esa cita que usted dice, usted, no sé qué abogado ponerme para ese día. Voy a mirar. Bueno, mire, le voy a dar otra cosa. Está diciendo aquí María la misma mentira que dicen con los bomberos y todo eso. El señor Seara antes hablaba de bancarrota. ¿Usted sabe este año que se liquidó ya el ejercicio, cuánto es el remanente del Concello de Ourense? Porque usted decía que el Concello de Ourense estaba en bancarrota. Bueno, pues el Concello de Ourense tiene un remanente que es superior al año pasado. Fíjate, resulta que hay un remanente de 150 millones de euros y resulta que esos 150 millones de euros o 155 están reservados para pagos unos 100 millones y todavía nos quedan para libre disposición, creo que en torno a 50 millones para nuevo gasto. Pero no estábamos en bancarrota. Resulta que ahora el Ayuntamiento de Ourense es el que más dinero tiene para gastar en inversiones de toda España en relación a su población. Aquí vuelven con el mismo rollo. Usted non ten cartos para as luces de Navidad. Claro que tenemos dinero, igual que para pagar a los bomberos. Es una cuestión de habilitar partidas, que eso es la putada, porque realmente la gente cree que no tenemos dinero para pagar los sueldos. No, claro que hay. Es que las partidas se bloquean por distintos temas burocráticos y por distintos criterios funcionariales que son los que ponen palos en las ruedas, según obviamente nuestro criterio. Nada más. Me hace gracia simplemente que antes dijo Ana Méndez, que estoy de acuerdo en su argumentación, una buena argumentación, la caña que le dio al PSOE, suscribo lo que dice y me gustó Ana Méndez mucho en su intervención, simplemente no me gustó cuando nos criticó a nosotros, porque dice que modelo teñen vostedes de cidade? Porque deberían ter un modelo de apoiar a universidade. A ver, a universidade é unha competencia da Xunta de Galicia, e a Xunta de Galicia, se hai mala universidade, é por a Xunta de Galicia, porque é que ten as competencias, entre outras cousas. Bueno, por nada máis. Vamos xa ao segundo turno. Cando queiras, Tamara. Grazas. Nada, simplemente aclarar uns puntos no tocante ao que dixo o señor Seara. Fai referencia a que estamos a incumprir a norma, que estamos a incumprir a lei, porque non temos diñeiro para pagar o segundo. Non se pode contratar sen diñeiro, non temos diñeiro para pagar a segunda anualidade. Ben, Vou facer referencia aos contratos plurianuais, neste caso, ademais, tamén o modelo, bueno, o RC para cubrir este ano si o temos, pero existe unha modalidade que non sei se coñece, señor Seara, chámase RC a futuro, polo que non ten por que ter a dotación de crédito neste ano para o ano seguinte. Polo que vostede di, carece de verdade neste caso. No tocante ao incremento que fixo antes mención en servicios sociais, elle de dicir que sí, que continúan os contratos en precario, ten toda a razón do centro de día de teleasistencia, pero contratos que a día de hoxe non teñen en lista da garda e que cubren os custos do servizo. E no tocante, por exemplo, a emerxencias sociais, se dotaron con case 900.000 euros no ano pasado, incrementando moi sustancialmente a partida inicial de 300.000 euros. No que dixo a señora María, bueno, é que non me queda moi claro, porque no expediente das luces falamos da auga, no da auga falamos das luces, ao final usted fixo un totum revolutum como traía predeterminado de antes. Por que traemos aquí as luces do Nadal agora e non como di vostede, cando teñamos o orzamento aprobado? Se total, podémolo adiar, porque que nin a Abel Caballero lle preocupa as luces de Nadal a día de hoxe. Dixo eso vostede, verdade? Ben, Abel Caballero non sei se lle preocupa, pero o seu concejal Ángel Rivas do Concello de Vigo xa ten o proxecto feito das luces de Nadal e case pechado para 2026. Pero a nós non. Ben, non, porque está dicindo nas datas, ben. E, por último, simplemente, agradecer neste senso ao Grupo Municipal do Partido Popular por a súa colaboración para, pensando en cidade, porque nos enchemos a boca de falar de comercio e de falar de outras cousas, pero agora da verdade, como xa expuxo a señora Méndez, aquí non se traen propostas, senón que se traen negativas e abstruccións o que se quere levar a cabo. Pensando na cidade, tanto neste tema como noutros, en servizos sociais, en bombeiros ou no que sexa. Se pode falar de todos aqueles e non un obstruccionismo e un non por resposta ante todo. Grazas, nada máis. Muy bien, antes le decía, cuando se debatió el Pleno de las Luces el año pasado, que se aprobó, fue el 5 de julio del 2024. Aquellos que quieran verlo en Internet, pues va a ser una argumentación muy parecida a esta. Le decía la fecha exacta por si quieren buscarlo en Internet. Bueno, por favor, estamos ya en el segundo turno, ya habló Tamara, y en el segundo turno, a ver, la oposición es BNG, señor Seara, cuando quiera. A ver si ordenamos un pouco o debate, porque tantas cousas. A ver, aquí non se discute canto se gasta en luces. A min pódeme parecer moito, a outro poderalle parecer pouco. Aquí o que se discute é si se contrata, como se contrata, é dicir, se hai crédito para contratar ou non. E eu non son experto, eu son un humilde concelleiro, aprendiz de maestro de nada e aprendiz de todo, non? Pero hai técnicos municipais, entre eles o interventor, que considera que non hai crédito. Eu creo que, bueno, unha persoa da súa experiencia, da súa solvencia e que ten un papel tan relevante no Concello, pues, bueno, algo de razón seguramente terá, non? E como non hai contrato, como non hai diñeiro para contratar, pois ese acordo podería, non digo que acabe sendo, pero podería acabar devindo en nulo de pleno dereito, non? Isto teno que decir un xuiz, evidentemente. Isto non é Holper. E ti podes abrir a caixa registradora para ir comprar unha barra de pan e quitas diñeiro, non? Pero isto é unha administración pública. E a administración pública ten unhos mecanismos para poder gastar o diñeiro e eses mecanismos teñen que estar axustados a dereito. Dicía antes o alcalde con respecto aos bomberos, que vostede di que ahora para pagar os bomberos hai que cumplir a lei e, sin embargo, para a ordenanza da auga que hai que cumplir a lei, di o contrario. Non, home, a ver, claro que hai que cumplir a lei, a xente hai que pagarlle o que se lla debeda, pero é que, ademais, hai que pagarlle porque o di unha sentenza xudicial. E se non se lle paga, o alcalde estaría cometendo desacato se hai unha denuncia que pida a execución da sentenza. Por tanto, hai que pagarlle, porque o di unha sentenza xudicial. E porque lle corresponde, ademais, non é nada graciable, nin piden nada que non lle corresponda. Non? Tamén se gababa do remanente, que non sei de canto é, non recordo, Pero eso non fala moi ben da súa xestión, porque canto máis grande o remanente, menor é a execución orzamentaria. Por tanto, eu realmente tería moito cuidado á hora de sacar peito. E se ten tanto remanente, home, pague o que debe, porque este é un concello que é pufero. Non lle paga aos bombeiros, non lle paga aos traballadores que fan as horas extras, dicir, non lle paga aos proveedores, home, pois xa que presumen de que ten tanto diñeiro, páguenlle. E quero, bueno, referirme ao que decía dona Ana Méndez, non? Que falaba da sensación de que Jácome aterrizou aquí por xeración espontánea, viña nunha nave de Ganímides, apareceu aí, e os demais temos, bueno, pois que padecer, non? Esta forma de gobernar, non? El está aí porque vostedes quixeron que estea aí. E vai seguir aí porque vostedes non teñen a máis mínima intención de quitalo de aí. Porque ele é funcional aos seus intereses. Porque o seu modelo, dona Ana, é o modelo salvar la Diputación al coste que sea. E ao final hipotecan o Concello a cambio de salvar a Diputación Provincial. E agora vostedes teñen un problema, claro, ese problema non lle vou resolver eu, pero teñen un problema enorme, porque parte do seu grupo está desexando entrar no goberno municipal. Parece que hai outra parte, non sei se entre eles vostede, bueno, que non está tan por a labor, non? Entón, primeiro, póñanse de acordo e non teñan ningún tipo de rubor, é dicir. Un segundo, como estaba poniendo a parir al Partido Popular, le voy a dar más tiempo. Muchas grazas, alcalde. Si vostedes realmente queren que haxa luces, nós tamén queremos que haxa luces, por certo, xa había luces antes de que chegara Jácome á alcaldía. Eu lembro que na miña calle incluso costeábamos os negocios, costeábamos unha parte das luces, non? E é unha das rúas que todavía aínda non ten luces e leva sin luces durante moito tempo, non? Pero, bueno, si vostedes queren luces, non pasa absolutamente nada. É tan lexítimo como os que digan, pois, que non se invirta un duro en luces, non? Bueno, pois é lexítimo, pero o que non se pode estar é buscando xustificacións peregrinas, porque ao final a quen deixa retratados é a vostedes. E mire, vostedes din que nós non temos alternativa. Mire, vostedes levan xa moito tempo na irrelevancia política e institucional. E van camiño de quedar na irrelevancia institucional a curto prazo. Lo que le está diciendo es: vais camino de ser como el BNG. Bueno, quedar na irrelevancia. Bueno, vale. Por favor, Partido Socialista es María, ¿no? Sí, cuando quieras. É que a mí non se me dá moi ben isto de que vostedes e que non é o meu estilo. Eu o único que sei é que mentras nós discutimos, eles gañan. É así, eso é unha evidencia. Entón, con respecto, agradecíamos que fosen vostedes oposición e que votaran unha man, que somos poucos. Se pode ser. E ata que eso pase, por os motivos que sexa, que dende logo non é pagarlle aos traballadores públicos desta cidade, con respecto ao tema do alumeado de Nadal, que como non traía preparado, pois non podo falar concretamente do tema, quería decirlle que precisamos no Grupo Municipal Socialista acceso e vista e copia á liquidación do orzamento e que no pleno que acaba de recomendar ver o señor alcalde dixo que é moi triste ter un remanente de tesourería moi alto porque eso é que non gastas e os cartos hai que gastalos nos veciños e nas veciñas. E digo eu, se temos un remanente de tesourería de 155 millóns de euros e superávit orzamentario, entendo que o haberá, non sabemos todavía, por que non incrementan a partida da auga? E así o incremento do custe das tarifas sería menor. E non é que queira eu volver o tema da auga porque nos encanta o alumeado de Nadal. E deben de saber que o Grupo Municipal Socialista está totalmente a favor como. Xa falaches no teu turno, Tamara. En fin, ben. Estamos totalmente a favor de que exista un alumeado de Nadal. Aquí non se está discutindo isto, nin que haxa ou non haxa alumeado de Nadal, nin que esta cidade necesite Nadal, nin sequera canto hai que gastar no alumeado de Nadal. O que estamos a discutir aquí é que un ano máis, por tercer ano consecutivo, cando xa sabemos o que va a pasar, porque este contrato non pode ser plurianual, porque en xaneiro se queda sen crédito, e polo tanto non existe a plurianualidade, porque senón estaríamos hablando dunha prórroga, estaríamos falando dunha prórroga contractual e non estaríamos tendo este debate plenario. Non habería que contratar nada, porque este contrato lévano intentando facer os últimos 3 anos por 4 anos. E non se pode facer porque a día 1 de xaneiro morre. Este ano, que van a ter un orzamento, pensaba que aforraríamos ter que pasar por isto, pero que parece que hai alguén no goberno municipal ao que lle gusta que algún partido político teña que pasar por isto. Porque neste caso concreto penso que era absolutamente innecesario, se é certo que este goberno municipal vai aprobar un orzamento municipal no que xa está contemplado este gasto. Estamos en maio. Penso que non hai urxencia en contratar o alumeado de Nadal. Non hai urxencia en que a data de hoxe, este contrato en 3 meses, tendo en conta a cantidade inxente de empresas que se presentan á licitación, penso que se resolve nun prazo de un par de meses. Non hai urxencia, señor alcalde. Hoxe, para contratar isto e ter que levantar un reparo de intervención porque estamos asumindo un gasto sen crédito orzamentario. E, por Dios, non me citen RCs a futuro, porque non hai moito futuro. Gracias. María, después debato, pero simplemente por lo bonito que queda más la réplica instantánea. Yo entiendo perfectamente que tú creas. ¿Qué? Hay un vacío legal. Entonces, te comento. Hay un vacío legal. Y ¿qué estaba diciendo del vacío legal? Ah, dices tú que no hay urgencia en las luces de Navidad en contratarla. Hombre, viniendo de quien viene es normal oír eso. Tu padre y mi ilustre predecesor, que fue alcalde de esta ciudad, fue la única persona que encendió las luces de Navidad sobre la bocina un 23 de diciembre, porque casi llegó al límite con la lengua fuera. Es normal que una persona que viene de esa línea, linaje, como quieran llamarle, política, o literalmente linaje, pues es normal que diga: "Non hai urgencia". No, claro, o meu pai chegou co límite aí ca lengua fora para darlle o botón de Navidad 23 de diciembre. Oye, tes razón, o día 22 de diciembre traemos aquí a pleno as luces de Navidad, que dar da tempo, porque si tu padre pudo, nosotros también podemos. Bueno, vamos al Partido Popular, que son. Y luego hablo yo, ¿eh? Cuando quieras. Nada, solo un par de cousas. Reloj, ponlle ben o reloj, por favor, un segundiño. Xa está, Ana Méndez do PP, cando queiras. Nada, dicía que solo un par de cousas que, señora concelleira, díxolle a sartén o mango. O sea, que di que nós que botemos unha man para axudar a que este goberno, se non lle entendín mal. Que nós que botemos unha man. Dígolle eu a vostede: boten vostedes unha man para que as cousas vayan millor no Concello. Porque volvemos a repetir, que fan vostedes? Díganme que fan vostedes. Que fan vostedes? Nada, non fan nada. E con respecto ao señor Seara, vamos a ver, señor Seara, deixen de falar doutras institucións. Primeiro, os problemas da provincia se resolven na Diputación. E os problemas da cidade se resolven no Concello. Eso, punto primeiro. Sí, entón, traian vostedes, e que vostede, ademais, diga, nos tilde a nós de irrelevancia política, anda, que hai que telos, vamos, porque irrelevancia política nos, cando vostedes, que eu saiba, creo que son catro, non? Que non sei quen é o máis irrelevante políticamente. E logo despois hai outra cousa que me chama moito a atención, Cando di que aquí nós o único que estamos é para salvar a Diputación, vexo que a Diputación é de interese xeral para este auditorio, porque ata o señor Álvaro Vila, creo que no Congreso do PSOE deste fin de semana, o máis aplaudido foi cando dixo que, por suposto, que quería era que a Diputación cambiara de mans. Eso foi o que máis aplaudido. Sí, dixo, sí. E logo despois tamén co tema de que hai unha parte do noso grupo que parece ser que non tal, tamén palabras textuais da señora Patricia Domínguez: "No consiento que se vuelva a hablar de integración porque es falso". Parece ser que non hai integración en todos os grupos políticos. Gracias. Bueno, pues voy entonces ahora a utilizar mi vacío legal, ¿sabes, María? Mi vacío legal. Por cierto, no. ¿Sabes cómo se dice? ¿Sabes cómo se dice vacío legal en inglés? La traducción literal en español. Sería como agujero en bucle. Agujero en bucle. Loophole. Bueno, vamos a mirar este tema. Simplemente decía, señor Seara, por contestarle, hago mi intervención y ya votamos. Mire, usted decía, siempre tiene una causa. Cuando le escucho a usted, digo, jo, yo escucho a Luis Seara y decía Napoleón: "Denme un hombre honesto y encontraré 100 motivos para ahorcarle". Vale? Bueno, pues usted igual, denme un argumento de Seara y encontraré una contradicción. Porque en todo lo que dice siempre encontramos una contradicción. Mire, entre otras cosas, lo que dice usted, y además, y mentira, es verdad que cuando entramos aquí, yo no era la lista más votada, nuestro grupo había obtenido siete concejales y el Partido Popular, a cambio de la Diputación, como ustedes también pactan en el Estado español y donde haga falta, pues hicimos lo que es una coalición. Pero es que ustedes, el BNG, siempre gobiernan en coalición, porque si no, no podrían gobernar en ningún lado. Entonces usted critica con nosotros lo que ustedes hacen cuando solo tienen una opción. Solamente creo que en Allariz y pocos más sitios así tienen ustedes capacidad de gobernar solos. Pero en algún sitio más. Pero bueno, en ciudades siempre tienen, nunca han conseguido mayoría absoluta. Entonces siempre tienen que pactar. Pero me hace gracia porque usted en este caso se ha metido en temas técnicos eludiendo el debate de fondo de las luces, pero yo le recuerdo el fondo. El fondo es que hoy nosotros estamos aquí porque nosotros somos la lista más votada y usted es la lista menos votada. Esa es realmente la realidad, ¿no? Entonces, que usted diga al que tenemos la lista más votada: "Oiga, usted está aquí por el PP". No, estamos aquí porque somos los más votados, por los ciudadanos, en el 2023. Mire, lo de no hay urgencias en la luz de Navidad creo que ya lo contesté. El tema de la intervención, pues le voy a decir una cosa. Usted que habla tanto de la ley y que a la luz de la ley cuando considere y todo eso, pues mire, le digo lo que nos dice aquí, por ejemplo, la ley. La ley dice lo siguiente. En un real decreto, usted dice que hay que cumplir la ley, señor Seara. Pues miren, el real decreto dice que las opiniones del órgano de la intervención, del departamento de intervención, no prevalecerán sobre las de los órganos de gestión. Por eso estamos aquí, señor. Porque aquí hay una opinión del órgano de intervención sobre cómo se debe hacer una cosa y nosotros creemos, con tres técnicos que dicen lo contrario, de tres funcionarios que dicen lo contrario del departamento de intervención, traemos aquí esto para que decida el Pleno que realmente quien tiene poder. Entonces, primero, si dices tú, es que usted va a hacer las luces sin dinero. Esto no es golpe, me lo decía usted, dice usted, oiga, mire, claro, esto no es golpe, por eso venimos a Pleno, para que autorice el Pleno. Y usted no tiene dinero, claro que no lo tenemos, por eso lo tiene que habilitar el Pleno. ¿Dónde está? ¿Hay algo mal aquí? No, estamos realmente cumpliendo con la ley. Es que si no estuviéramos cumpliendo con la ley, usted ya me denunciaría, como las decenas de denuncias que tengo. Y en este caso me denunciaría con base, no como las que me denuncian a mí. Bien, respecto a lo que dijo María, oiga, por favor, la empresa por lo menos que cumpla el pliego. Oye, no hables mal de esta empresa, la empresa Ximénez de Córdoba. No hables mal, joder. No cumplir el pliego es un delito, coño. Que es lo que hacía, por ejemplo, la basura, la empresa de la basura, cuando llegamos nosotros aquí empezamos a denunciar que estabais vosotros y no cumplían el pliego porque tenían solamente 80, 90 personas en plantilla y llegamos nosotros, denunciamos y automáticamente pasaron a ciento y pico, a 150, 160, porque no cumplían el pliego. Eso es robar. Bueno, pues Ximénez no roba, Ximénez cumple el pliego, entonces tú tendrás que decir otra cosa. Oiga, hagan ustedes un proyecto más bonito que el que hay, porque según el criterio del PSOE no nos gusta, vale, eso es discutible, pero no diga que Ximénez no cumple el pliego. Ximénez cumple el pliego, el que hay. Otra cosa es que no te guste el que hay. Por ese dinero es difícil hacerlo mejor. Y le voy a decir por qué. Hemos tenido contactos con muchas empresas y no hay forma de que vengan. Hemos ido a Portugal esta vez, a buscarlas a Portugal. Y llega la mejor empresa de Portugal, ¿vale?, que es la que hace Lisboa y Oporto, ¿vale? Una comida de protocolo, por supuesto, cuando vienen aquí gente de fuera los tenemos que invitar a comer, los invitamos a comer. Esas críticas que ustedes después hacen que gastamos en comida cuando gastamos mucho menos, cuando gobernaban ustedes, pero bueno. Vino esta empresa de Portugal que se llaman, creo que Castro, algo así, y nos dijeron: "No vamos a Orense, no nos interesa, por 600.000 euros no damos hecho un proyecto mejor". Anda que no me gustaría a mí tener aquí proyectos de maravilla. Mejor, pero por 600.000 no hay. Y ahora hemos contactado con otra portuguesa y nos han dicho: "No, son demasiadas calles, por 600.000 euros no nos interesa ir". Y al final viene Ximénez y otra que siempre queda excluida, porque no da el nivel. Entonces, coño, Ximénez cumple el pliego. Otra cosa es que el pliego no sea tan bonito como algunos quisieran, que personalmente es muy difícil hacerlo mejor por ese precio, y nada más, ¿no? Algo así. Bueno, ya está. Respecto a lo de que dice el BNG, tiene razón en lo que dice, pero claro, hay una contradicción. Por eso decía lo antes de Napoleón. Usted, por ejemplo, me dice: "El Concello está arruinado". Yo le digo: "Yo no, mire, perdona, el Concello no está arruinado. El Concello tiene un remanente de tanto dinero". "Ah, eso es mala gestión". Usted siempre tiene algo que decir. Y es verdad, el objetivo de un ayuntamiento no es tener remanente. Pero, coño, lo que nosotros estamos haciendo, ya le digo, de esos 150 millones que hay de remanente, que significa hay un colchón, 100 más o menos están en gastos ya comprometidos. Y pueden quedar libres unos 50, que estamos gastando. Lo ideal es quedar a cero, pero oiga, ustedes donde gobernaban, ustedes no, perdón, el Partido Popular en este caso, donde gobernaba, sí que eran capaces de gastar el remanente, y nosotros lo gastamos, pero es que usted vota que no a casi todo el gasto de remanente que traemos aquí a pleno. Usted, señor Luis de Seara del BNG, usted vota que no a habilitar ese dinero, porque usted quiere ese dinero esté en el banco. Entonces, claro, usted critica que haya remanente, pero por otro lado también votamos que no para que no gasten el remanente. Y lo mismo, critica que tardemos en pagar a las empresas, pero luego vota que no le paguemos incluso las sentencias judiciales. Y lo que usted antes me decía, es que usted ten que cumplir as sentencias judiciales. En otoño del año pasado trajimos aquí a pleno unas modificaciones de crédito para cumplir sentencias judiciales de pagos con proveedores y usted votó que no. ¿Qué habla usted de sentencias judiciales? Usted lo que quiere es que no se le pague a nadie, que suban los intereses y Orense se arruine, para así tener usted alguna opción política, porque si no usted no tiene nada que hacer en política, ni usted ni su partido. Y nada más, simplemente decir una cosa, ya para terminar, que me hablaba María de los presupuestos, pues vamos a hablar de los presupuestos. Los presupuestos han ido al Departamento de Intervención, ha pedido una serie el Departamento de Intervención de requisitos. En algunas cosas, pues, se puede entender que son juicios de valor y en otros simplemente requisitos. Hay una frase llamativa que me hace gracia, que el Departamento de Información dice sobre los presupuestos, que es ese borrador que queremos traer, y me hace gracia porque, perdón, porque hay una frase, creo, que dice que se percibe, y tiene que ver un poco con lo que pasó hoy aquí, que dice: "Se percibe a un legislador agazapado en el diseño de estos presupuestos". Eso, dice, se percibe la presencia de un legislador agazapado en el diseño de estos presupuestos. Por un lado parecía Star Wars, hablando de la perturbación de la fuerza, hay una perturbación de la fuerza, ¿no? Pero lo que sí es que es verdad, y ahí sí que tendría razón el Departamento de Intervención, es que al igual que esta ordenanza técnica, esta ordenanza del agua, que ha sido tremendamente técnica, los presupuestos son también tremendamente técnicos y tienen menos intervención ideológica de la que me gustaría tener, porque son muy ajustados y son tremendamente, tremendamente técnicos, ¿no? Y a lo mejor por eso esa frase. Nada más, los presupuestos, ya decirle que se deseaban debatir a finales de mayo y que simplemente llevan algún retraso porque el Departamento de Información ha pedido unas correcciones que creo que se van a cumplir, también podrían no cumplirse y darse por fiscalizados, como se hace muchas veces, y en este caso creo que se va a contestar y poder dárselos a los grupos de la oposición para plazo de enmiendas durante 10 días naturales y a continuación, pues, llevarlos a pleno, nada más. Y vamos a pasar a votar esto, simplemente antes, ya para cerrar el debate, decirle una anécdota de antes del agua que se me quedó sin decir y que es una anécdota de todo lo que hablamos de la ordenanza del agua, que es una curiosidad. El otro día estaban diciendo lo que Ourense gasta del agua al año. Bueno, pues, y al año, obviamente, y si dividimos entre 365 días tenemos la media. Bueno, pues es curioso esto. El municipio de Ourense gasta cada día de agua el equivalente al caudal del río Miño durante un minuto. Eso es un poco la estadística para que sepan lo que gastamos. Bueno, pues vamos a votar entonces este punto. Votos a favor. Vota 10 Democracia Ourensana. Votos en contra. Vota PP, perdona, PSOE y BNG votan en contra, PSOE y BNG, en total 9 votos en contra y abstención del Partido Popular, con lo cual por 10 votos a favor contra 9 en contra queda aprobado. Muchísimas gracias.